La respuesta de los ourensanos al llamamiento del Sergas para la participación voluntaria en el ensayo Sincigal fue inmediata. Se trata de un estudio destinado a evaluar la eficacia de la vacuna ya aprobada frente al virus respiratorio sincitial en adultos. O VRS, ese virus que sale tanto nas noticias hoxe en día e do que se inmuniza aos nenos pequenos. O VRS é un virus que cursa con sintomatoloxía moi parecida á da gripe, pero que pode ter moitas complicacións tanto cardíacas como pulmonares en personas maiores de 60 anos ou personas vulnerables. La participación en el ensayo sigue abierta más allá de las pruebas extraordinarias de este sábado y domingo. Las personas mayores de 18 años que no pudieron acudir durante el fin de semana podrán hacerlo sin cita previa en los hospitales participantes en horario de lunes a viernes, así como en los centros de salud adheridos al programa hasta el próximo 31 de enero. Pois o estudio está cunha vacuna xa comercializada que é moi cara, o que pasa é que o estudio non sirve para ver si a vacina funciona ou non, porque xa funciona, xa o sabemos, pódese mercar. O que fai o estudio é ver si coa vacina podemos reducir todas as complicacións, tanto cardíacas como pulmonares, derivadas deste virus. O estudio cita a todas as persoas maiores de 18 anos e pódense vacunar o 50% das persoas que participan, é dicir, a mitade dos que participan se vacinan e a mitade non. Tes que firmar un consentimento informado e dentro de 2 anos miran a túa historia clínica para comparar o grupo vacinado e o grupo non vacinado. Durante esos 2 anos nin te van chamar, nin contactar contigo, nin nada. E son 2 anos porque é o tempo de inmunización que dura esta vacina.